Obter cita para o médico de cabeceira en Ribeira implica unha espera de máis de dúas semanas. Debe ser a falla de facultativos, posto que hoxe na quenda de mañá tan só pasaban consulta catro profesionais. Que hoxe concretouse na falla de, de, de cinco médicos da mañá, en dúas son baixas de longa duración, e máis outros dous son pues, prazas que quedaron sin cubrir, non son momento cando quedaron desertas. Non? Entonces, bueno, pois, o que pasa é o de sempre, senón se as condicións non son as favorables, pues a xente toma o rumbo mellor que para a súa formación e pode desenvolver a súa actividade profesional. Os médicos denuncian as dificultades para prestar unha xeitada asistencia e a sobrecarga de traballo que implica para os profesionais en activo, xa que ademais o seu cupo deben asumir o do resto de facultativos, así como as urxencias que poidan presentarse. O paciente crónico non pode estar ben atendido porque o seu médico non, ten, tempo, non está e o médico de outro cupo non o pode atender en con unha calidad. O que estamos buscando é unha asistencia de calidade, non que veñan aquí, que se atendido, que o paciente se vaya a súa casa con unha mala atención. Porque que pasa? Que iso vai a repercutir, ese paciente vai a empeorar, vai a acabar en urxencias do Barbanza, vai a acabar en ausencias do PAI, vai acabar en urxencias do clínico. Entón, temos unha atención primaria que é un pilar importantísimo como educación, non podemos romper este pilar. Dendo o Concello presentaron un escrito ante o Sergas solicitando a cobertura urxente de todas as vacantes, ausencias e vacacións. Así mesmo volven instar a Consellería de Sanidade a manter un encontro cos responsables do Goberno Municipal para analizar as necesidades do municipio no eido sanitario. Dixímoslle a a Consellería de Sanidade que, por favor, atenda ás reivindicacións destes profesionais sanitarios, pero tamén que atenda ás reivindicacións que lle facemos como Concello de Ribeira, onde reiteradamente no tempo lle solicitamos que senten a falar con este goberno municipal para entre outras cousas, tratar de solucionar os problemas que ten o Centro de Saúde de Ribeira e tamén a precariedade laboral a que se ven sometidos todos os eh profesionais que aquí traballan e que, portanto, redundan nunha peor atención á nosa poboación pois que dunha vez por todas nos respondan e que nos estamos coa mantendida de colaborar coa Consellería de Sanidade para que a poboación de Ribeira teña unha sanidade digna de calidade e 100% pública, evitando que teñan que saturarse outros servizos, como neste caso as urxencias hospitalarias.